Estamos no Museo de Historia Natural da Universidade de Santiago de Compostela. Eu penso que é o escenario idóneo para conversarmos cun científico, investigador e autor do talle de don Francisco Díaz Fierros, a quen teño en fronte de min. Vilagarcián do 41, medrou nun ambiente que, bueno, xa tocaba algo tanto de farmacia como de escrita, verdade? Cursou bacharelato en Ribadeo para máis tarde trasladarse a Santiago, ali preparou o curso preuniversitario no Instituto Xelmírez e cursa logo a carreira de farmacia. Estudos que vai compatibilizando coa publicación de artigos en medios composteláns como La Noche, como El Correo Gallego, como Quintana. Que lembra vostede daquel mozo caldo de cultivo, digamos, da súa etapa de formación universitaria e a que respondía toda esa vontade de pescuda e investigación? Bueno, aqueles foron uns anos realmente para min fundamentais. Realmente a miña vocación cara á ciencia, pero sobre todo cara un pouco a Galicia, e a preocupación de que a ciencia tivera que ver ca realidade galega, naceu un pouco nese ambiente. Non? Era un ambiente dos anos 60, máis ou menos, un ambiente moi vivo, un ambiente, digamos, aínda baixo os problemas que tiña a censura, que tiña un pouco toda incluso a tradición na que viñamos e todo eso, pero había unha xuventude, éramos uns mozos que tiñamos moitas inquedanzas e queríamos, de alguma maneira, reformar o mundo. Non? Ali, pois eso, entrei en contacto, en principio, claro, os canles que tiñamos eran os canles institucionais, o propio seu, o Sindicato Español Universitario, que tiña unha orixe falanxista, evidentemente, e probablemente os mandos daquela se o eran, pero estaba a ofrecer unha serie de actividades que non se podían atopar noutro sitio. Podíamos escribir, podíamos publicar con aquelas rudimentarias fotocopiadoras, que eran de manivela e todo eso, e ademais podíamos facer teatro lido, que era o que se levaba daquela, incluso podíamos ir a campos de traballo para entrar en contacto incluso ca xente obreira, entonces foi nese caldo de cultivo onde realmente eu empecé a entrar en contacto cos problemas sociais que tiñamos nese momento, unha sociedade ruralizada totalmente, o 80% de Galicia era rural, unha sociedade inxusta tamén, evidentemente, porque o mundo rural non tiña nada que ver co mundo das cidades que se estaban creando nese momento. Entón, eu creo que se sumaron dúas correntes ou dous vectores, por falar así en termos máis actuais. O vector de conciencia social que foi medrando un pouco no ambiente daquela época, e o vector galeguista, que quizáis eu o traía un pouquiño así larvado de Ribadeo, de empezar a ler algunha cousa. Entón, eses anos eran onde eu realmente empecé un pouco a formarme o que foi despois a miña personalidade e a miña proxección profesional naceu aí, nos anos 60, principios dos 70. Claro, porque, efectivamente, para non adiantármonos demais, vai vostede licenciarse finalmente en ano 64 en farmacia, 3 anos máis tarde doutórase cunha tese sobre as condicións da auga nos solos de Galicia, no que xa amosa esa clara especialización en edafoloxía que, dun xeito ou outro, o vai acompañar o resto da súa vida. Señor Díaz Fierros, a nosa cultura ten matinado, teorizado, tense apoiado, elucubrado, idealizado, creado e ata soñado sempre tanto arredor da terra. Que enfoque científico debera máis ben servirnos de sostén e que explicación sobre a nosa terra podería lle ofrecer vostede dende o seu punto de vista aos galegos e galegas? Bueno, quizáis eu un dos primeiros datos que ofrecín, de alguma maneira, para entender o que era a terra de Galicia, era que a terra de calidade, a terra boa, era moi cativa en Galicia. Prácticamente o 7% da terra de Galicia podíamola clasificar como terra boa, como terra de calidade. O resto son terras que necesitan moito traballo para que sexan productivas. Entón, estábamos vivindo nun ambiente que se decía que a terra de Galicia era unha terra productiva, unha terra que daba para todo, que aquí vivíamos nunha especie de Edén, de paraíso,
Pero eu creo que poden demostrar, e de feito foi unha das miñas achegas quizáis máis importantes desde o punto de vista da aplicación da ciencia, decir que Galicia, evidentemente, era unha Galicia agraria, unha Galicia que dependía da terra, pero que teñamos que saber moi ben cales eran as limitacións, que eran moitas, eran moitas. E unha delas era precisamente esa terra de calidade. Outro aspecto que tamén lle chamou moito a atención, que foi un resultado da miña tese, era que nos veráns, en Galicia, a auga non chegaba, que os prados secaban, os cultivos precisaban rega, entón tamén esa visión de que en Galicia a auga sobra por todas partes é unha visión, vamos chamarlle invernal, é unha visión outonal, e mesmo de primavera, pero de verán non. Eu alí demostrei con números, todo eso, que o primeiro traballo que publiquei precisamente na revista de Economía de Galicia era sobre eso, a necesidade en auga de rega que tiñan os prados de Galicia. E isto é así porque Galicia non é exactamente igual que Asturias e que Cantabria, é dicir, que a orla cantábrica. Ten unha parte de Galicia que sí, o norte de Galicia, a Mariña de Lugo, sí que máis ou menos podemos emparentala, sobre todo climáticamente, co Cantábrico. Pero o resto de Galicia, segundo imos baixando cara ao sur, cada vez se vai achegando máis o miño portugués. Galicia é unha mezcla entre o Atlántico e o Mediterráneo. Galicia é un problema, porque Galicia está nunha encrucillada de climas. Os climas atlánticos, os climas centroeuropeos e os climas mediterráneos. Para cada un deles, máis ou menos sabemos ou creemos saber cal vai ser a súa evolución. Pero un país como Galicia, que está un pouco a cabalo dos dous, que é esa encrucillada climática, ten moitos problemas para definir que vai ser o seu futuro en relación co cambio climático. Todo isto está relacionado. Unhas son cuestións de hoxe mesmo, outras son cuestión de hai casi 50 anos. E volvendo a aqueles anos entón do seu doutoramento, paga a pena completar un pouco esta información, lembrando que vostede tamén complementou todo isto cun ano de investigación en Francia como bolseiro do Laboratorio de Solos, a cuxo regreso comezou a traballar no Centro de Edafoloxía e Bioloxía Vexetal do CSIC, en Santiago de Compostela, e que mesmo recibiu bolsas de investigación da Fundación Juan March, da Fundación Pedro Barrio de la Maza, estamos falando do ano 68, 73, pero que xa no ano 70 xa foi contratado como profesor adxunto de Edafoloxía da Universidade de Santiago de Compostela, até o 1987. Nese ano é cando acada a cátedra xa de Edafoloxía e Química Agrícola, que ocupa até a súa xubilación en 2011. Séguenlle a tantos anos de docencia etapas como profesor emérito e como profesor xa ad honorem, non? Vostede que chegou a impartir aulas nas facultades de farmacia, de bioloxía, na Escola de Enxeñería Ambiental, que ocupou cargos dentro tamén da propia Universidade de Santiago, que foi profesor de terceiro ciclo da Universidade de Santiago, da de Coruña, da de Oviedo, da de Granada, Lleida, Valencia, Alicante, Madrid, Barcelona, e tamén en varias sedes da Menéndez Pidal, e que dirixiu ou codirixiu 31 teses de licenciatura e 28 de doutoramento. Poderíanos comentar en que materias se especializou o seu magisterio e como viu a evolución de ditas materias, non digamos, a que se foi dando neses currículos académicos? Bueno, primeiro hai unha pregunta que quizáis non me fixo, pero que eu vou formular. Por favor. Porque estudando unha carreira de farmacia, pertencendo a unha familia de farmacéuticos, porque na carreira de farmacia hai moitas sagas familiares, non? Porque entonces a miña, digamos, o meu destino inicial era pois continuar coa farmacia que tiñan meus pais, que tiña meu pai en Ribadeo, non? Pero realmente cando comecei aquí en Santiago a preocuparme polos problemas de Galicia, polos problemas en xeral da sociedade, pensei que tiña que reorientar de alguna maneira a miña saída profesional. Tiña que, de alguna maneira, esquecer tamén a profesión, digamos, de boticario tradicional, e tratar de orientarme cara á investigación, ao estudo, á universidade, en eidos que de alguna maneira tuveran algo que ver ca sociedade galega. Entonces, parecía casi obrigado que se a terra, se a agricultura era un eido que realmente me preocupaba moito, era un sector que realmente eu tiña interese en traballar cara a él, pois a edafoloxía. E empecé a estudiar auga do solo. O primeiro que tuve que facer, que é curioso, foi facer un estudo climatolóxico de Galicia.
Entón, eu o que fixen, eu só fixen tamén en Francia, cando fun alá, non? Foi normalizar. O sea, que tuve que coller todas as 70 e pico de estacións meteorolóxicas que había en ese momento en Galicia, tratar todos os datos que había e normalizalos. Iso que foi a miña primeira, vamos chamarlle, achega á ciencia galega. Despois, de alguma maneira, eu creo que tamén condicionou un pouco a miña querencia polo clima, porque, ainda que eu son edafólogo, non esquecín en ningún momento os estudos climatolóxicos, de climatoloxía aplicada á agricultura. Formulamos un problema frente aos nosos mestres, que era que a edafoloxía estábamos vendo que era demasiado teórica, non? Era demasiado teórica, porque os solos clasificábanse, se estudaban moitas cousas, pero non se quitaba, ou se quitaba pouco rendimento práctico. Entón, eu o que dixen, estes hai que traducilo en termos aplicados. Entón, o que fixen foi aplicarlle as clasificacións que tiña a FAO de solos, que en definitiva o que nos viñan a dicir era este solo é de bo, malo ou regular. Este solo sirve para cultivo, para prado ou para monte. Non? Entón, ese tipo de respostas foron as que eu busquei, as que eu procurei nos meus traballos de edafoloxía aplicada, de cartografía, de alguma maneira, porque percorrimos toda Galicia e chegamos precisamente á Fundación Barrié, foi o que me financiou, un mapa de capacidade productiva dos solos de Galicia. Bueno, a realidade é que desde o ano 82 non se fixo nada máis. Pero quero dicir que hai cousas que eu fixen no seu momento que pretendín que tiveran unha vixencia máis ou menos limitada, pero que aínda siguen vixentes, concretamente este mapa. Despois, que outras cousas me fun dedicando, pois, por exemplo, problemas de contaminación. Non? Cando se empezou a falar xa do medio ambiente, pois empezamos a falar da contaminación. Bueno, e así podía entrar en moitos detalles, pero vamos, son como dous aspectos, non? Que de alguma maneira poden ser paradigma, non? Do que foi a miña evolución. Unha evolución que primeiro foi teórica, como é normal na formación dun académico, pero que despois intentei que todo aquilo servira para algo. Non? De feito, eu cada veces cando analizo o meu currículo, miro, saí un pouco estranxeiro, debía sair máis, non? Pero é que me dediquei a moitísimas cousas da terra, a moitas do máis achegado a nós, de tratar de resolver problemas do día ao día, entón xa non tiña tempo para andar por aí polos foros do mundo predicando, non? Pero agora, volvendo a preguntarlle pola súa etapa pola súa faceta de docente, se nos pode compendiar un pouco de todas esas materias que vostede impartiu en tantas facultades, tantos colexios, e como foi a evolución desas materias nos currículos académicos? Bueno, a evolución foi un pouco condicionada pola propia evolución das carreiras. Non? Eu empecé explicando o que era un programa normal de edafoloxía, non? O que era o solo, as propiedades do solo e as aplicacións do solo. Pero despois, na propia carreira de farmacia, se foi restringindo, eu creo que con lógica, esa saída, non? E se foi cada vez concentrando máis no medicamento. O sea, hoxe a carreira de farmacia é a carreira que prepara para o medicamento, aínda que eu sempre defendín que debería manterse a sanidade ambiental, é dicir, o medio ambiente como cuestión de medicina, sobre todo preventiva, non? Era algo que había que estudiar a calidade do aire, había que estudiar a calidade da auga, mesmo a calidade do solo, e ver en que medida todo eso podía incidir na saúde das persoas. Non? E coido que era algo que se debería fomentar moito máis. E despois xa, o último chanzo, vamos chamar da miña carreira docente, foi enxeñería ambiental. Non? Porque a miña formación, vamos chamarlle en auga do solo, me permitiu tamén coñecer e estudar as augas en xeral, o que é a hidroloxía. Non? Entonces, porque tampouco aquí se estudaba. Bueno, entonces esa formación que tiña eu de hidroloxía, cando se creou a carreira de enxeñería ambiental, de alguma maneira chamáronme, non? Para que eu explicara hidroloxía. Non? Eu ali expliquei hidroloxía, entonces hidroloxía con unha orientación máis ou menos ambiental, claro, como estaba previsto dentro desa carreira, e iso foi a última etapa da miña carreira docente. Despois xa, claro, foi a etapa de profesor ad honorem, emérito, etc. Non? Pero se do seu labor científico se deriva o seu maxisterio, tamén o fai del a súa faceta como escritor.
E nese sentido ten publicado obras de contido, pois algunhas máis científico, outras máis de divulgación, outras cun enfoque claramente didáctico, tirou do prelo obras e guías sobre a natureza de Galicia e outras máis centradas entre a relación entre esa natureza e as prácticas culturais. Cales serían, ao seu ver, as súas conclusións así máis salientables no que respecta a esa relación? Vamos a ver, a faceta cultural, evidentemente, tamén naceu nos eses anos 70, neses anos 60 e pico, tal, de alguma maneira tamén intentei que ao par que facíamos investigación e que facíamos docencia universitaria, houbera tamén, vamos chamarlle, un substrato social que soportara un pouco este tipo de actividades. Que houbera unha especie de trasvase entre o que estábamos a facer no reducto, vamos chamarlle, elitista da universidade e o ambiente que nos rodeaba. Entonces, intentamos que a ciencia non quedara pechada nun fanal, que fora unha ciencia que estuvera aberta, unha ciencia aberta, e creo que desde sempre, desde esses anos, fun practicando, digamos, sobre todo a través dos xornais, das publicacións de tipo divulgativo. Entonces, nese sentido, eu creo que toda esa liña a fun desenvolvendo. Pero nos anos 79 e nos anos 80 xa tiñamos unha revista, digamos, de divulgación científica escrita totalmente en galego, algo que realmente eu creo que foi un fito importante, non? Nese momento. Despois, tamén colaborei moito con Xaime Illa, que o coñecía da Revista de Economía de Galicia, na revista, como lle chamamos? Revista de Agricultura, me parece, Revista de Agricultura Galega, non? Que se durou máis. E despois, claro, para min a gran ferramenta de proxección da ciencia cara á sociedade foi o Consello da Cultura Galega, non? E desde o ano 83, 84, creo, desde que empezou a funcionar o Consello da Cultura Galega, empecé a traballar a prol da divulgación da ciencia. Creei, por suxerencia miña, que se creou como se chamaba? Ciencia, Natureza e Sociedade. No, Ciencia, Técnica e Sociedade. Seguindo un pouco a liña que había nese momento tamén no ambiente, vamos chamarlle español, pero tamén no ambiente mundial, de que a ciencia non era só a ciencia, digamos, dos laboratorios e a ciencia da universidade, sino que era a ciencia, a técnica que se podía derivar da ciencia e os problemas que a ciencia e a técnica tiñan na sociedade. Entón, nese movimento CTS, que se chamaba, non? De Ciencia, Técnica e Sociedade, foi o que me axudou a min para suxerirlle, creo que era Carlos Casares, me parece, nese momento, o presidente do Consello, que creara unha sección de Ciencia, Técnica e Sociedade. Entón, aí tamén dirixín esa sección. Bueno, aí fixen moitas publicacións, moitos libros, creamos moitos simposios, e despois as miñas relacións con Díaz Pardo. As miñas relacións con Díaz Pardo foron tamén máis frutíferas, non? Porque eu participei en moitas actividades de Sargadelos, eu fui o director do Seminario de Estudos Galegos que promocionou o presidente, porque realmente non era director, era presidente do Seminario de Estudos Galegos, e dirixín a área de agricultura. E a través do seminario tamén fixen moitas publicacións. A primeira historia da ciencia en Galicia non é falsa modestia, a fixen eu. Porque ata agora había historias particulares, historias da botánica, historias da xeoloxía, historias, a mellor, da bioloxía, pero parece que se chegou para que me pediran que fixera unha historia da ciencia de Galicia. E a fixen. Levou moito tempo, pero creo que a primeira vez que hai unha visión global do que é a historia da ciencia aparece no libro Los Gallegos, que se editou por Editorialismo. Para min foi unha satisfacción, pero eu era unha persona moi nova, era moi imberbe, non? Pero nese mismo libro publicaba, por exemplo, Otero Pedrallo, publicaba Xocas, non? Xosé Ramón Barreiro, que era un pouco maior que a min, pero bueno, tamén estaba dentro Paz Andrade, o sea que uns pipiolos estábamos ao lado dos grandes mestres nese libro. Para min é unha das cousas así sentimentais que máis me enchen, non? E que me serviu para proxectarme dentro de que é a historia da ciencia. Algo que despois nunca abandonei, non? De feito, seguín con distintas alternativas, a veces máis ou menos, pero nunca deixei dentro de estudar a historia da ciencia de Galicia, porque entendía que era unha maneira tamén de comprender como a ciencia estaba funcionando
como un factor importante de desenvolvemento e de crear cultura en Galicia. E hai un anaco, falou vostede da revista Braña, falando de compañeiros, bueno, vostede aí publicou moitos artigos tamén, algúns pois, medio coa colaboración de algún compañeiro tamén mesmo académico da Real Academia, como Antón Santamarina. Bueno, exactamente. Propuxeron o termo solo, non? E que quedou xa consolidado na nosa lingua por completo. Bueno, en xeral, tratando de mellorar a terminoloxía non galega relacionada co seu propio campo de estudo. Pero na mesma revista publicou vostede tamén un artigo bastante crítico titulado To Publish or to Perish, que podemos traducir como publicar ou perecer, non? Bueno, contenos un pouco como era naquel tempo esa relación entre a vertente académica da ciencia en Galicia e as súas aplicacións prácticas e o apoio institucional ás mesmas. Explíquenos tamén pois, como evoluiu esa propia relación nas últimas décadas ao seu ver e como debera facelo. Realmente era un artigo que reflexaba un pouco o pensamento que tiñamos a xente que traballábamos en Braña, non? Que moitas veces se publicaba simplemente pola necesidade de publicar, non? Entonces, os obxectivos científicos xa non eran porque se necesitase traballar nese determinado campo, senón porque se procuraban porque eran obxectivos novos, obxectivos que teñan un certo carácter, vamos chamarlle, de moda, e, polo tanto, iban a ser publicados con máis facilidade. Entón, hai unha reorientación dos obxectivos da ciencia, claramente, por as revistas onde se vai a publicar o traballo. Eso por unha banda, pero por outra tamén había unha especie de, vamos a decir, de cuantificación da ciencia. A ciencia non se miraba como algo cualitativo, que melloraba o coñecemento, que melloraba o entendemento das cousas, senón que era un amorear traballos. Se ti facías un bo traballo, pero podías o mellor publicar un só artigo e quedaba, digamos, chamarlle un traballo redondo, non? Pero veías a posibilidade de publicar 3 ou 4 fragmentando aquel traballo, o que facías era fragmentalo en 4 traballos. Que os 4 soltos non tiñan realmente moito interese. Os 4 xuntos sí poderían ser, pero claro, eran 4 traballos frente a un. Entón, esta carga cuantitativa estaba a pesar moito naquel momento na nosa carreira científica. Creo que estamos un momento peor na actualidade que o momento que tiñamos nós. Nese momento, aínda a aplicación tiña valor. Se apreciaba en determinadas revistas, se apreciaba en determinados ambientes, institucionalmente as institucións públicas valoraban tamén esas posibilidades, porque tiñan problemas e tiñan que alguén que ellos resolver. Entón, acudían a nós, e tiñamos máis ou menos unha resposta caída para eles. En ese momento, aínda, digamos que había esa valoración. Eu creo que co tempo, xa non só en Galicia ou en España, no mundo, houve unha deriva das orientacións científicas cada vez máis teóricos. Eu creo que hoxe non se fai tanta ciencia aplicada como facíamos nos nosos tempos, donde claramente, ao mellor non conseguías publicar nas mellores revistas do mundo, pero conseguías resolver moitos problemas e conseguías, sobre todo, financiación, que era o que, en definitiva, importaba ao final, non? Tamén colaborou na realización do Mapa Nacional de Suelos de España, así chamado, con mapas e memorias anexas dos solos de varias provincias do sur da Península Ibérica, no que se deu en chamar a zona húmida española. Como dicíamos, publicou unha chea de libros sobre os comezos da ciencia moderna na Universidade Compostelana, sobre os solos galegos, e cando decimos solos incluímos a súa flora, o seu aproveitamento, sobre as nosas concas fluviais e as nosas augas, sobre a cuestión ambiental en Galicia, e mesmo tivo que ver vostede coa traducción ao galego da obra de Darwin, a orixe das especies, ou coa teoría da relatividade de Einstein. Como foi, señor Díaz Fierro, esa aventura de facer ciencia en galego, de facer divulgación científica case por primeira vez na nosa lingua, e cales son as materias pendentes neste sentido? Comenzamos por publicar de todo, non? Decir, que un traballo incluso teórico podía ser escrito en galego e podía, de alguma maneira, presentarse nunha revista e aceptado polo público.
E iso foi o que fixemos ao principio, non? Porque creíamos que o galego, como o español fronte ao inglés e todo isto, tiña, digamos, posibilidades abertas, sin ningún tipo de restriccións, para este tipo de divulgación. Pero co tempo fomos vendo que as revistas que acollían ese tipo de traballos tiñan pouca difusión, non chegaba a xente, entón, ao final, chegamos á conclusión que o galego neste momento, por lo menos é a miña impresión, si queremos ser realistas e si queremos que a ciencia siga estando presente no mundo da fala e da escrita en galego, debe dedicarse sobre todo á ciencia aplicada e sobre todo á divulgación científica e despois tamén, claro, aos traballos académicos. No mundo académico, no mundo da divulgación científica e quizáis, en algúns aspectos, de ciencia aplicada e de informes solicitados, non? Concretamente pola Administración gallega, nese terreo o galego ten todo o campo libre. O outro é máis restringido incluso neste momento para o castelán, non? Porque neste momento o que é a ciencia máis, chamalle máis requintada, máis de punteira, máis de última hora, hai que utilizar o inglés. E, por lo tanto, o galego sigue tendo un futuro, pero hai que saber, do meu punto de vista, desde un punto de vista realista, onde temos que focalizar o noso interese e o noso esforzo. Mencionou vostede as revistas e, de feito, vostede integrou varios comités de redacción de varias revistas, por exemplo, a Revista Galega de Estudos Agrarios, alá polos anos finais dos 70, comezos dos 80. 79, despois 80, bastante, sí. Trabajos compostelanos de biología, suelo e planta, xa nos anos 90. Ademais, dende comezos do milenio, dirixe o proxecto Galicia Hércules de ediciones, desta editorial, Hércules de Ediciones, e tamén, como vostede recordou, o Consello Consultivo da Gran Enciclopedia Galega, Silverio Cañada. Do mesmo xeito, pertence a diversas sociedades científicas nacionais e estranxeiras, presidiu a sección primeira da Sociedade Española de Ciencia del Suelo entre o ano 90 e o 98, a Sociedade General de Historia Natural desde o 77 hasta os 83, presidiu a Xunta Reitora do Seminario de Estudios Galegos, foi membro do Council of the European Soil Conservation nos anos xa 90 e dende comezos dos 80 é membro, como ben lembraba, do Consello da Cultura Galega, do que chegou a ser mesmo vicepresidente entre o 2002 e o 2018. Cal é o papel que deben gardar as institucións a respecto da ciencia? Depende das institucións, claro. Hai institucións que son propiamente científicas, como é a universidade, como son os institutos de investigación, onde, lóxicamente, a ciencia é a súa maneira, o seu sentido, a súa maneira de estar nunha sociedade. Despois, teríamos, por unha parte, o mundo do xornalismo, que é moi importante en relación coa ciencia. Eu cada vez lle dou máis importancia, porque a ciencia, para que se comunique, a ciencia para que chegue, ten que facerse lexible, ten que facerse intelixible, e ten que, de alguma maneira, ir ás revistas generalistas, pero tamén ten que ir aos xornais. Hoxe xa sabemos que o xornalista ten que ser chica para todos, máis ou menos, entón é moi difícil moitas veces que os xornalistas capten realmente ás veces os matices que necesitas ti destacar nun determinado problema científico. Eso por unha parte, pero por outra parte os propios científicos teñen bastante dificultade para intentar achegarse ao formato do que é un traballo de divulgación. Entón, eu diría que o problema da comunicación da ciencia á sociedade está neses dous aspectos, neses dous, vamos chamarlle, persoas que teñen que, de alguma maneira, entender como se pode dialogar, como se pode dialogar desde a ciencia coa sociedade. Ademais de acadar premios como o Fray Bernardino de Sagún da Deputación de León, o Premio de Investigación da Deputación de Pontevedra, o Premio Galicia de Investigación da Universidade de Santiago de Compostela, o Premio da Crítica de Galicia e Investigación Científica no ano 97, o Nacional de Pensamento e Cultura Científica da Xunta de Galicia no 2008,
ou o Premio Lois Peñanovo do 2016, vostede foi nomeado membro correspondente da Real Academia Nacional de Farmacia xa a comezos dos anos 90, membro de número da Real Academia de Farmacia de Galicia, da que hoxe é académico de número emérito, e membro numerario da Real Academia Galega. Son, dende logo, magníficos recoñecimentos, pero cales diría vostede que foron os maiores atrancos, agora falando máis deles, e dificultades que atopou para desenvolver os seus avances ou tamén, por outra banda, de que achados, en cambio, se sinte máis orgulloso? Home, eu creo que os premios non é o que máis me interesa, caeron, bueno, pois moi ben, xa benvido, sobre todo pola xente as persoas que estaban detrás e que decidiron que eu merecía algo deso, non? Pero, non é algo que me preocupe, pero sí podo decir que o que, de alguma maneira, quixen facer, os libros que quixen editar, os traballos que quixen facer, a onde quixen chegar, pois eu creo que casi todo eso o fun conseguindo. E claro, nese sentido, hai persoas providenciais, persoas que de alguma maneira me facilitaron moitas cousas e que me axudaron. Ramón Piñeiro foi un dos asiduos da súa mesa camilla, non? E de alguma maneira tamén foi unha persoa que me aprezou e me orientou. Xaime Illa, porque aí xa con don Ramón falábamos de Galicia, da cultura, pero con Xaime Illa xa falábamos de temas moi concretos de Galicia, de temas económicos, de temas de agricultura, o sea, que con Xaime Illa tamén tuve un feeling, unha relación moi fluida, e, por suposto, a terceira persoa sería Díaz Pardo, non? Pardo foi unha persoa tamén providencial, non? Porque entrei en contacto, xa non lembro moi ben como entrei en contacto con el, pero ao final cheguei a ter unha relación moi directa, moi íntima, e facilitou-me prácticamente casi todo o que quixen en relación coa proxección da ciencia na sociedade, non? Por lo tanto, nese sentido, eu creo que non son unha persoa, en fin, que me sinto a ben co meu pasado, teño que darlle as gracias á vida, de alguma maneira, e, por lo tanto, de atrancos, quizáis hubo algúns, pero xa se me esqueceron. Pero, en cambio, de cales deses achados se sinte máis orgulloso? Pois, síntome orgulloso de ter aberto moitas liñas que había, porque nese momento a edafoloxía era un campo bastante novo, non? E, polo tanto, tiñamos moita canteira que abrir, non? Nese sentido. Entonces, puiden, de alguma forma, crear liñas de traballo que hoxe hai moita xente que as cultiva e as cultiva con moita eficacia. Entón, eu creo que nese sentido de apertura de horizontes do que era a edafoloxía como ciencia, para min non é un obxectivo concreto, é digamos, toda unha liña, toda unha perspectiva aberta. Eu creo que nese sentido me sinto contento nese aspecto, non? E despois que, de alguma maneira, tamén fun publicando, fun establecendo relacións, xuntando xente, de alguma maneira, que facía que a ciencia pudera dialogar cas outras culturas, pudera dialogar ca literatura, pudera dialogar coa arte, pudera dialogar ca economía, por suposto, que é algo xa moito máis directo. Entón, que tamén, de alguma maneira, sería un aspecto similar á apertura de liñas científicas, neste caso, sería a apertura de relacións da ciencia con distintos aspectos da sociedade, non? Porque, recapitulando un pouquiño, xa en definitiva, ao longo de toda a súa carreira, ao longo de uns 300 traballos dos que vostede foi autor ou coautor, os campos para que vostede fixo os maiores achegas de estudo foron efectivamente os solos, a climatoloxía agrícola de Galicia e máis a paleoecoloxía. E dentro do primeiro ocupouse sobre todo dos factores de formación dos solos, as propiedades físicas dos solos de zonas húmidas, a avaliación e cartografía dos solos de Galicia e os procesos de erosión e degradación das superficies queimadas, tanto como a súa recuperación. Que segredos, señor Díaz Fierro, sobre os solos galegos pode aínda vostede revelarnos aos que somos leigos nesta materia e cales alcances salientaría entre os que atinxen ao verdadeiro coñecemento destes solos? Os da miña xeneración somos xente que primeiro pateamos o campo,
que primeiro coñecimos unha variedade enorme de solos, non? Porque a facer cartografía de alguma maneira daba un repaso a toda a variabilidade que tiña a terra en un país como Galicia ou en unha zona como era o norte de España. Entón, con esa formación, vamos a chamarlle de campo, esa formación que nos daba unha amplitude de miras, entón era cando podía reflexionar e entrar a traballar en temas xa moito máis concretos. Iso perdeuse neste momento. Hoxe non se fai cartografía. Entón, eu diría que o que habería que recuperar para os solos de Galicia era unha cartografía de detalle, porque nós fixemos o mapa este da capacidade productiva, que, repito, aínda se sigue utilizando, desgraciadamente, porque non hai un mapa mellor aínda, non? Entón, eu diría que o que habería que facer aquí en Galicia, a gran, vamos chamarlle, lección pendente, é facer esa cartografía de detalle dos solos de Galicia, que leva tempo, leva diñeiro, non é moi agradecida en publicacións, é outro aspecto polo que a xente non se decide a ir por estes campos, pero é absolutamente necesario, porque Galicia, esa é unha das visións que temos, é un mosaico de solos. Os solos de Galicia varían desde o Val hasta o Cumio. Entón, poder recoller toda esa variedade, poder reinterpretala e poder dar un diagnóstico e dicir, bueno, aquí tens que botar isto, aquelo, isto, outro, isto sirve para aquelo, tal. Iso só se pode facer se temos unha cartografía de detalle. Non a temos, non? Por lo tanto, eu diría que a gran asignatura pendente está aí, non? En recuperar, en facer visible digamos, a microtopografía de Galicia, a vamos a chamarlle, identidade que ten cada espazo, non? E darlle un valor edafolóxico e a partir de aí proceder en consecuencia coas relacións das diferentes ciencias que poden entrar en colaboración co estudo do solo, claro. Traballos dun enfoque máis humanista, pois canto á intersección entre sociedade e ciencia ou ciencia e cultura, historia da ciencia en Galicia, como xa vostede lembrou, son outras das liñas temáticas dos 42 proxectos nos que foi responsable o investigador principal, dos máis dun cento de comunicacións en congresos de ámbito nacional ou internacional, tantas como as columnas publicadas en xornais e revistas. A iso súmaselle a autoría ou coautoría dos case 250 traballos científicos publicados en revistas, máis de 120 nas internacionais e outras inúmeras contribucións a libros colectivos, enciclopedias, biografías de científicos, limiares ou estudos introductorios de libros. Pero por que achegas á nosa cultura e tamén por que valores lle gustaría a vostede ser lembrado, don Francisco? Bueno, eu creo que quizáis ese aspecto que distí de diálogo entre a ciencia e a cultura, ou entre a ciencia e a sociedade, se faremos da ciencia e a sociedade, podemos distinguir o que é o aspecto máis económico, máis así de día a día, e o aspecto máis xeral, que é o aspecto cultural. Eu creo que se quixera, se desexara que fora lembrado por algo, eu diría que fora por ese interese que sempre puxe, ese leitmotiv que sempre tiven de relacionar a ciencia cos valores humanos, nunha palabra, non? Os valores humanos que poden ser concretos, como poden ser os valores humanos de Galicia, pero tamén os valores humanos en xeral, non? Un placer escoitalo esta mañá, don Francisco, moitísimas grazas. Bueno, moitísimas grazas a ti, porque foi unha conversa que se me pasou en nada.